Benvidos un venres máis á Senda Cultural, a primeira deste outono 2020. No programa de hoxe imos facer un repaso por todas as exposicións que continúan dispoñibles nas Rías Baixas e, como sempre, comezamos no Museo de Pontevedra. O facemos con dúas mostras que estarán dispoñibles ata o vindeiro mércores, a de Debuxantas e a de Leopoldo Nóvoa. Ao primeiro lugar ao que nos trasladamos hoxe é ao Museo de Pontevedra, porque ali continúan dispoñibles dúas exposicións. A primeira é a de Debuxantas, unha mostra que recolle as creacións das principais ilustradoras que traballaron para as publicacións Blanco e Negro e ABC. En total, preto de 130 obras de 40 ilustradoras que van dende as pioneiras de finais do século XIX ata as máis modernas da década de 1990. As comisarias da mostra son Marta González Orbegozo e Xosefina Alix. A segunda exposición dispoñible no Museo de Pontevedra é a de Leopoldo Nóvoa. Esta mostra naceu con motivo do centenario de nacemento do artista. A exposición reúne máis de 50 obras que recollen os diferentes momentos da súa traxectoria creativa. Dende os seus primeiros anos en Uruguai e Argentina, pasando pola súa estadía en París e rematando coa súa etapa na Armenteira. A comisaria desta mostra é Rosario Sarmiento e as dúas exposicións estarán abertas ata o próximo mércores. Do museo pasamos agora ao Pazo da Cultura, porque ata este domingo estará dispoñible a exposición Morquecho 2000-2020. Unha mostra que ten como fío conductor a querenza deste pintor por plasmar o percorrido ao longo destes últimos 20 anos. Todo a partir das viaxes levadas a cabo por países como Marrocos, Finlandia ou Berlín. Todos os que se acheguen ata este Pazo da Cultura poderán gozar da evolución plástica e cromática de Morquecho a través de 150 pezas. E as últimas dúas exposicións que visitamos hoxe en Pontevedra mudaron esta mesma semana a súa localización. Ata agora estaban dispoñibles na Alameda, pero dende esta fin de semana e ata o 15 de outubro podedes visitalas no Paseo de Odriozola. A primeira é Memoria dun confinamento, unha mostra que foi creada con 15 fotografías realizadas por varios veciños e veciñas da cidade durante os meses de confinamento. A segunda mostra titúlase 60 días de alarma e trátase dunha exposición do fotoxornalista Ramón Leiro. En total, 30 fotografías que resumen á perfección como viviron os pontevedreses esta pandemia, dende os sanitarios pasando polos traballadores dos supermercados ata os membros de Protección Civil. Achegámonos agora ata Poio, máis concretamente ata o Mosteiro, porque ali continúa dispoñible unha exposición de Diego de Giraldez. Continuamos a senda no concello de Poio, porque no Mosteiro podedes gozar da mostra de Diego de Giraldez. Unha exposición formada por 15 cadros e unha escultura e baseada na corrente NAS, naturalismo, abstracción e surrealismo. A exposición estará dispoñible ata o 15 de outubro. En Cambados podedes gozar da mostra Sempre Mar de José Luis Oubiña. E a última exposición de hoxe está dispoñible en Cambados. Ata o 8 de novembro poderedes gozar na sala de exposicións de Expo Salnés da mostra Sempre Mar, unha exposición do fotógrafo José Luis Oubiña que pretende ser un homenaxe a Cambados e aos traballadores do mar. E mañá sábado na Libraría Paz de Pontevedra poderedes gozar dun vermú entre libros co escritor Antonio Reigosa. A Libraría Paz de Pontevedra acollerá mañá un vermú entre libros co escritor Antonio Reigosa. O autor presentará a obra Contrahistorias de Galicia. A cita será ás 12:30. E por último pechamos a senda con cine, máis concretamente co filme Reboiras, Acción e Corazón.
O 12 de agosto unha parella de policías visítanos na casa e nos comunica que vayamos a Ferrol, que pasou algo importante que debemos de ir ali. Os cines de Pontevedra acollerán esta fin de semana a proxección do documental Reboiras, Acción e Corazón, un filme de Albert Temera que conta a historia do político galeguista Moncho Reboiras, a última vítima mortal da ditadura franquista en Galicia. Todo a partir de 29 testemunhas que o coñeceron de primeira man. Ademais, no filme móstranse fotografías e documentos audiovisuais inéditos. A longametraxe proxectarase o sábado e o domingo nas salas de Cinexpo en Pontevedra. As dúas citas arrancarán ás 9:30. Ademais, a sesión do domingo contará cun coloquio no que participará o director da película. Podedes mercar as entradas na web de Cinexpo ou na páxina reboiras.gal. Porque me dixen, a onde vas tan contenta? Porque para min era o fin dos interrogatorios. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres á mesma hora con máis eventos e con máis cultura. Ata logo!